Evitar os vertedoiros incontrolados e favorecer a limpeza das rúas e espazos públicos. Estes son os obxectivos da campaña de control que ven de poñer en marcha o Concello de Ribeira para involucrar a cidadanía na mellora do depósito do lixo nos contedores. Efectivamente, eu creo que este é un traballo no que temos que involucrarnos todos. Sabemos que está vendo tamén incidentes puntuais en algúns puntos da localidade onde aparecen con certa asiduidade restos de lixo na rúa, bolsas fora dos contenedores, que en moitos casos poden ser produto de que haxa un rebose. Entón, aí sí que nós temos que poñer o foco no que é o servicio de limpeza, que así o estamos facendo, detectando todas esas zonas onde hai incidencias, pero en moitos casos ven dado porque por non querer abrir a tapa ou por outros motivos, a xente deixa unha bolsa do lixo fora do contenedor cando hai espacio suficiente para facelo. Creemos que iso debe ser sancionado, debemos incidir moitísimo e pedir á cidadanía que isto é un traballo conxunto, que todos debemos colaborar para ter unha Ribeira máis limpia, máis agradable, máis amable, en a que non vayamos camiñando pola rúa e nos encontremos restos de lixo en algunhas zonas. A Policía Local xa tramitou varios expedientes por estas infraccións, especialmente naqueles puntos negros onde adoita acumularse lixo fora dos contedores. Efectivamente, sí lle pedimos á Policía Local que este moi atenta a todos estes incidentes, sobre todo, como digo, nesos puntos negros nos que sempre son 3 ou 4 nos que suele aparecer esta problemática e que, polo tanto, se hai que levantar algunha sanción, se faga, porque creemos que é o xeito de que a xente rectifique e que a xente saiba que o mellor xeito de cumplir como vos cidadáns é cumplir tamén con esa obriga que temos de deixar as bolsas de basura, de reciclar o cartón, o plástico, o vidrio, pero tamén, como non, esa bolsa de residuos botala dentro do contenedor. Moitas veces poden estar os contenedores cheos de lixo, pero con Ribeira creo que contamos con bastantes puntos, bastantes islas de contenedores, polo tanto, moitas veces con desplazarnos 50 metros ou un pouquiño máis, con camiñar 2, 3, 4 minutos, podemos facer un gran traballo comunitario. Dende o Concello lembran, ademais, que existe un horario para o depósito de residuos orgánicos de 9 da noite a 6 da mañá, así como un punto limpo e un servizo municipal de recollida de enseres voluminosos.